día. Obrigada a todos por terem vindo e vou pedir, como o meu tom de voz non é moito alto, se daqui a uns minutos começa a descer, que me avisen os que están por trás, por se acaso non ouvem. Então, vou começar a minha apresentação com esta imagem. Se calhar podemos desligar as luzes. Temos um pequeno problema técnico, porque as luzes não estão a funcionar e ou ficamos assim ou completamente às escuras, mas vamos ver. Que é melhor assim, não? Sim, sim. Mas assim não. Assim tu não consegues filmar. Claro. E se puseres aqui, também não. Também não. Bom, então, começo aqui com uma imagem na que podemos plantejar-nos uma série de perguntas. Não? Observamos para uma paisagem onde temos diferentes espécies. A partir, mesmo que não saibamos nada de botânica ou de ecologia da paisagem ou o que for, a partir surge uma série de perguntas. Não é? Primeiro, quem está lá? Ou seja, vemos logo que há coisas diferentes, que há especies diferentes que têm um determinado padrão. Segunda possível pergunta, por que elas estão ali? Ou seja, por que estas e não outras? Não? Por que estas em particular e estão em especiais, em locais concretos? E a última pergunta seria o que elas estão lá a fazer? Ou seja, como chegaram, como se desenvolven, qual é o seu ciclo de vida, etc. A primeira pergunta, o que queremos perceber com a primeira pergunta, quem está lá, é quais são os padrões de diversidade, de abundância, de distribuição das espécies num determinado espaço que estamos a considerar. Neste caso, aquela imagem que tínhamos visto. A seguir, daquelas espécies todas que têm um determinado padrão, em princípio vemos que é um padrão espacial, por exemplo, há umas espécies em particular que estão a constituir uma comunidade, vamos chamar comunidade ao conjunto de espécies que habitam, que estão a habitar um local determinado, num momento determinado. Portanto, no momento de uma amostragem, por exemplo, temos essa combinação de espécies que estão aí com distintos símbolos para mostrar que têm distintas características, distintos traits. O que são traits? São características que podem ser medidas nos organismos e podem ser morfológicas, podem ser funcionais, mas que normalmente têm uma relação importante com a aptidão, com a performance desse organismo, desse indivíduo, no habitat que coloniza. E porque aqui, da totalidade de espécies possíveis, ou seja, temos na área onde se insere a comunidade que estamos a estudar, temos um pool regional de espécies, que é o resultado de processos evolutivos, também a larga escala, como vemos aqui uma simplificação de uma possível árvore filogenética, e é um possível pool de espécies regional, da qual são uma parte, são as espécies que constituem a comunidade que estamos a estudar. E isso por quê? Então é porque há processos ecológicos, que são os que vamos a tentar determinar, que fazem com que só algumas espécies das todas as possíveis ocupem naquele momento e naquele local que estejam constituindo essa comunidade. Finalmente, outra pergunta que nós estávamos a pôr era o que estão lá a fazer esas espécies, ou seja, funcionamento, taxas de crecimento, produtividade, o seu ciclo de vida, que, por exemplo, taxas de crecimento de duas espécies diferentes. E então, depois de nós termos plantejado essas três perguntas, de fundo surge uma questão que é que mencionei no título, embora no título mencionei de uma forma um bocado incorreta, porque disse que íamos estudar os padrões das comunidades de plantas e a importância da escala e do tempo, mas o tempo também, obviamente, pode ser considerado em distintas escalas, não? Mas falamos aqui, portanto, devia ter dito escala espacial e temporal. E por que é importante a escala espacial e temporal? Pronto, é conhecido e é consensual que os fatores que van a influenciar os padrões de biodiversidade están determinados pola escala, son dependentes da escala de abordagem que estamos a considerar. E iso faz con que temos distintas abordagens e históricamente pois, a biogeografía
ten evoluído nun determinado sentido, sempre traballando a escalas máis amplas e a escalas espaciais maiores e a escalas temporais maiores tamén. En cuanto que a ecoloxía fócase máis a unha escala do individuo, da populación ou da comunidade. Mas agora, recentemente, comeza a ser cada vez máis evidente e comeza a ser aceite e proposto por distintos investigadores que realmente cando estamos a traballar con comunidades, as comunidades non están isoladas e temos que considerar factores locais e regionais porque eles están a interagir nun continuo espacial e temporal e vai nos influenciar os padrões que estamos a observar na diversidade, na composición florística ou de outras especies. Aquí ainda non entraríamos en florística. Por tanto, facendo así unha pequena síntese do que estamos aquí a falar, aquí neste gráfico pretendo mostrar varias escalas espaciais e temporais. Entón, na parte de abaixo teríamos, por exemplo, unha comunidade, non se ve moito porque está máis con pouco luz, mas pronto. Temos aí, por exemplo, 3 especies que serían, no momento dunha determinada mostraxe puntual, encontrábamos 3 especies con esas características. Mas, ao longo do tempo, se vamos a mostrar daqui a uns meses ou daqui a un período curto, pode ser que esa comunidade teña mudado e, por tanto, tamén as relaxóns entre as especies ou é porque as condicións ambientais mudaron, mas há un certo dinamismo. Nunha escala temporal curta, que sería ese tempo da mostraxe. Agora, a comunidade está relacionada con outras comunidades que están no espacio e a través de que? A través de receber inputs de individuos, ou seja, especies que migran e que entran dunhas comunidades para outras. E iso sería o que algúns autores denominan metacomunidades, que mudarían tamén ao longo do tempo, nunha escala temporal maior. Por súa vez, as metacomunidades, como já vimos, fornécense, digamos, de especies que veñen dese pool regional que muda a unha escala evolutiva moito máis larga. Por tanto, tendo aquí este resumo así, esta síntese na mente, pasamos ao sistema de estudo. Entón, vamos a plantear estas preguntas nun sistema en particular, que son os bosques paludosos, que é o sistema que teño vindo a estudar desde o meu doutoramento e ainda continuo agora, e que algunhas persoas já viron este gráfico, mas vamos ter que repetir. Entón, o que estamos a falar cando falamos dun bosque paludoso? Basicamente unha formación arbórea en que temos a toalla freática moito perto da superficie do solo durante un período prolongado do ano. Ese alagamento pode se deber a distintas fontes de alimentación, porque há un substrato impermeável ou porque a chegada de cheias esporádicas que tamén contribúen, mas normalmente non estamos a falar, ou non vou falar nesta presentación de bosques estritamente ripícolas, vou falar de bosques, sobretudo, ese tipo de sistemas, que son bosques que están en sistemas lénticos, portanto non están con agua correntes, son sitios que están localizados en depresores e normalmente con agua parada. O que muda é o nivel da toalla freática. Estes bosques pois son en zonas como aquí, que estamos no sur de Europa, son bastante raros e constitúen entidades moito diferenciadas na paisaxe, precisamente porque se inseren nunha matriz bastante árida. Cando estamos na metade sur da Península Ibérica, pois clima mediterráneo en moitos casos, e entón son altamente dependentes dos recursos hídricos e a alteración destes recursos vai facer con que son moito susceptíveis a desaparecer. Poño aquí algúns exemplos. Temos aquí un exemplo que é unha floresta que se encontra nunha surgencia cársica que está na Galiza. Aquí teríamos o Baú da Gouxa, que se encontra en Alpiarsa, en Portugal. É unha turfeira arborizada, que é unha coisa bastante rara e ten unha área bastante grande para o que son os bosques paludosos aquí, que normalmente son pequenos manchas, que simplemente pequenas áreas que sobran. Depois temos aquí unha imaxe de Madrid, nun momento de inundación sazonal de outono. Onde é este? En Coimbra, perto de Coimbra, na Bacia do Mondego.
E aquí teríamos unha imagen do bosque da Rocina, que está no Parque Nacional de Doñana, na Andalucía Occidental. Esta é unha imagen do verán. Como poden ver, temos agua no solo, a pesar de estamos nunha zona con bastante pouca pluviosidade. Entón, a área de estudo deste traballo é a faixa iberoatlántica, ou seja, toda a parte occidental, desde o norte da Galiza até o Estreito de Gibraltar, máis ou menos, que ten unha influencia atlántica, por tanto, mas que abrange dúas regións biogeográficas, que son a eurosiberiana e a mediterránica, e, por tanto, isto é un factor importante a ter en conta, porque as condicións climáticas son bastante diferentes de norte a sur. Portanto, a nosa rede de amostraxe está constituída por 42 bosques, onde foron establecidas 114 parcelas, que foron amostradas con diferente nivel de detalle ou diferente nivel de... foron tirados diferentes dados, como vamos ver a seguir. Entón, agora voltando, agora já temos unha idea do que é o sistema que vamos estudar, vamos voltar á pregunta inicial, unha das preguntas iniciais, quen está lá? Entón, padrões de diversidade, por acaso se ve bastante mal, non? Padrões de diversidade en varios tipos de bosques. Non sei muito ben. Respondo, aquí están os bosques paludosos, estas tres primeiras liñas, estes serían bosques ripícolas e estes serían bosques mésicos, bosques climáticos, ou seja, que están asociados ás condicións climáticas gerais. E o que se presenta aquí son dados do meu traballo comparados con dados de bibliografía ou dados que forneceron algúns dos meus colegas. E entón, o que se comparou aquí? Se viu os valores de diversidade alfa, que é o número de especies, neste caso a riqueza, o que se está a considerar, é diversidade alfa, que é a diversidade nunha amostraxe ou nunha comunidade específica, frente á diversidade gamma. A diversidade gamma, que é onde nos vamos focar aquí, é a diversidade dunha región na totalidade. Aquí estamos a comparar áreas que non teñen exactamente a mesma regións geográficas, embora non sexen exactamente iguais en áreas, son comparáveis en termos de orden. E o que salta a vista é que a diversidade gamma nos bosques paludosos é inferior, bastante inferior, aos outros dois tipos de bosques que están comparados, nomeadamente os bosques terrestres, nos que a diversidade gamma é moito superior. Ou seja, isto é fácil de... con exemplos se percebe moito facilmente. Se pegamos nun bosque paludoso, nun salgueiral paludoso na Galiza, e vemos qual é o bosque mésico, o bosque climático adyacente, podemos ter un bosque de cuerpo robre, un bosque de bétulas, e se vamos a un salgueiral paludoso tamén no sul da Península Ibérica, por exemplo na Andalucía, pegamos un salgueiral que non será moito diferente da Galiza, no entanto, a comunidade adyacente vai ser un montado ou un mato mediterránico, unha comunidade de matorral mediterráneo. Por tanto, así como a vegetación climática vai mudar moito, aquí a dos bosques paludosos non será tan diferente. E isto já é unha pista para depois pensar quais son os padrões que poden estar por detrás desa diferente diversidade. Depois, tamén para tentar responder a esa primeira pregunta, fixemos unha análise dos nosos daqueles 114 parcelas onde tiñamos feito inventarios florísticos e tentamos ver os padrões de abundancia de especies, ou seja, ver se as cuantidades de distintas especies son diferentes e se, por tanto, há tipos, ou seja, se há grupos florísticos ao longo da área que foi estudada. Efectivamente, vemos que hai 5 tipos que están relacionados coa especie arbórea dominante, que temos os biduais, que embora son pouco frecuentes, que están en cor de rosa, temos bosques con Salix atrocinerea misturados con freixo, o que tamén é pouco frecuente, porque o freixo normalmente non suporta un alagamento moito prolongado. Depois temos dois grupos que están azul e vermello, que son os salgueirais de Salix atrocinerea e os amiais, que sí son os máis representativos. E finalmente temos un grupo aí tamén moito pequenino de Salix albifolia, que tamén non é representativo, porque o Salix albifolia normalmente se encontra en outro tipo de ecoloxía, non en sitios moito alagados, máis en ríos torrenciais. Portanto, que fizemos? Vemos que a estes 5 tipos marcamos ver, já que a maior parte son esses dois
vamos ver unha segunda clasificación se ainda dá para distinguir algo dentro dos salgueirais e entre os amiais. Aí já non. Dentro dos salgueirais, eles son bastante semellantes entre sí e os amiais tamén, por tanto ficamos con esos dois grupos. Entón, isto sería un pouco os padróns de tipos de comunidades que temos nesta faixa acá. A seguinte, tiñamos unha segunda pregunta que tiñamos plantexado inicialmente, que é por que están lá? Ou seja, quais son os padróns, os procesos ecolóxicos que están por trás dos padróns que observamos. Os padróns de riqueza, os padróns de abundancia de especies, como están distribuídas. Entón vamos por aquí dúas preguntas dentro desa pregunta geral. Primeiro, tiñamos falado no inicio da importancia da escala. Entón, vamos tentar perceber cual é o papel, cual é a contribuición de diferentes grupos de factores ecolóxicos considerados a distintas escalas espaciais. Portanto, vamos focar na parte espacial no inicio e vamos ver cuánto contribúen para explicar os padróns observados de riqueza e de composición florística. E vamos por como hipótese, pensando naquela tabela inicial que tiñamos visto, que os bosques paludosos parece que mudaban menos nunha región ampla, parece que non tiñamos unha diversidade de gama moito alta. Entón vamos a supor, por como hipótese, que os factores regionais son menos importantes que os locais, o que é o contrario dos padróns gerais de diversidade de vegetación terrestre. Do polo ao ecuador, pois há unha forte influencia do clima, non? E vamos por unha segunda questão. Por tanto, tiñamos tamén na introdución falado de que había un continuo espacio temporal entre factores locais e regionais que irán influenciar a diversidade. Entón, vamos por a seguinte hipótese. Será que os padróns de riqueza están influenciados, para além das variáveis ambientais, están influenciados pelo isolamento, ou seja, pela relación con outros bosques, serían os factores regionais. Portanto, íamos esperar que tiñamos máis riqueza se temos máis posibilidade de receber especies, non? Se há máis posibilidade de migración. Entón, aquí voltamos a nosa rede de amostraxe, que eran as 114 parcelas. Tiñamos inventarios florísticos, mas aquí analizámoslos conjuntamente con variáveis ambientais, que temos consideradas as tres escalas. Unha escala regional, unha escala que se chama Listan, que é a escala do bosque, e unha escala de parcela. As da escala regional son que? Son variáveis climáticas. As variáveis, sobre tudo, as variáveis do estado do bosque son variáveis que varían a nivel do bosque, por exemplo, a posición na bacia hidrográfica, a largura do vale, distancia ao mar, por exemplo. E depois temos outras variáveis que son moito máis micro, que varían a nivel da parcela, que é o nivel de submersão estival, por exemplo, e outros parámetros de distancia ao río, ao curso de agua máis próximo. Non as poño aquí todas para que isto non se prolongue moito. Entón fixemos primeiro unha selección das variáveis todas e ficaron 20 variáveis ambientais que é coas que vamos facer as nosas análises. Entón facemos dúas coisas, facemos dous tipos de análises multivariadas. Por un lado facemos correlações dos eixos da nosa matriz florística con as variáveis ambientais. E facemos isto a dois níveis. Primeiro, considerando todos os tipos florísticos que tiñamos visto inicialmente, que había 5, e aí nos sai que as mellores correlações ocorren da nosa matriz florística coas variáveis regionais. Entón, atención, tiñamos dito, a nosa hipótese era que os factores regionais influenciaban menos, mas parece que non é verdade. Afinal, temos que os factores regionais, as variáveis climáticas, están a influenciar bastante a nosa composición florística. Mas, cando vamos ver o que pasa con bosques de salgueiro e amieiro, que eran os 76% dos bosques, aí sí, as mellores correlações surgen con variáveis, por caso que non se ve, bastante mal, mas son variáveis que teñen a ver co nivel de alagamento, ou seja, variáveis hidrológicas locais. E facemos o mesmo con unha análise, con unha ordenación parcial. Ou seja, o que nos permite unha ordenación parcial é un tipo de análise que nos permite saber a contribuición relativa de grupos de variáveis, que neste caso son os tres grupos que definimos, e vemos cuánto contribúen para explicar a variabilidade florística.
O que obtivemos? Obtivemos que as variables regionais, as tais climáticas, se aplican quase 12%, as do bosque 8,9% e as de Barcela 9,6%. Voltamos á nosa hipótese. Factores regionais importan menos que os locais? Bon, se temos en conta que os regionais son este 12% e que os factores de orden local serían un 21%, parece que a nosa hipótese non estaba moito mal. No entanto, fícanos aquí unha questão, a variabilidade total explicada é 37%, ou seja, falta moito por explicar, ainda nos falta bastante que explica esa variabilidade e que non é respondido pelas nosas variables. Entón fica aquí esta coisa para depois ligar con outro traballo así. Vamos agora a nosa segunda questão, que era perceber se había esa ligación entre factores regionais e locais, ver se a riqueza estaba influenciada pelo isolamento ou non. Entón, para iso fixemos unha modelación. Modelamos a riqueza con as variáveis a cada escala, os grupos de variáveis a cada escala. Que vimos? Cando modelamos a riqueza de especies con variáveis de escala regional, as tais climáticas, os nosos modelos non deron ningún resultado que posa ser considerado. O mesmo coas variáveis de escala de bosque, mas coas variáveis de escala de parcela si obtivemos modelos que contan con 98% de probabilidade de serem posibles, de serem certos, e nos dois aparece a variável distancia ao río. A variável distancia ao río, que cando vamos ver o signo do parámetro, está asociado negativamente coa riqueza de especies. Entón, aquí sí vemos que a nosa hipótese podemos dicer que estaba correcta, ou seja, se a máis distancia ao río temos menos riqueza de especies, isto quer dizer o que os bosques que están máis isolados, en principio, van a ter menos riqueza, porque sabemos que a través da rede hidrográfica é unha das formas como se propagan moitas das especies que constitúen este tipo de sistemas, portanto, unha fonte importante de propágulos. E aquí, por tanto, será un factor, o facto de estar isolados para haber menos especies, en principio. Por tanto, teñamos máis ou menos respondido as nosas dúas primeiras questões. No entanto, non ficamos moito satisfeitos co resultado da primeira, porque ainda nos faltaba moito que non explicamos. Entón, vamos por unhas máis novas questões. E ainda tentando perceber por que están lá as especies e por que están lá eses padróns. Primeiro consideramos, na nosa primeira análise, a escala espacial. Consideramos a variación dos valores de variables ambientais na escala espacial, mas agora vamos tamén considerar o tempo, a variável tempo. E vamos entrar coas especies, mas tamén cos traits, ou seja, non só vamos ver como influencian eses parámetros a composición de especies, mas tamén a composición de traits, ou seja, as características que teñen esas especies. E vamos por como hipótese que o tempo vai influenciar bastante e vai nos dar unha boa explicación da variabilidade de traits e de especies. E depois ainda vamos por unha última questão, que é, está ben, vamos tentar perceber quais son as variáveis que determinan os nosos padrões de especies, de comunidade, mas será que há algún proceso ecológico común a diferentes comunidades na forma como as especies se organizan para facer comunidades, independentemente de que sexan diferentes ambientalmente, diferentes da súa composición? Ou seja, há alguna dinámica que non sexa aleatoria pela cual podemos dizer todos estes bosques teñen este procedimento, este mecanismo para formar as comunidades? Pois esta vai ser a nosa cuarta questão. Entón, para responder estas questões, voltamos á nosa rede de amostragem e seleccionamos 4 bosques, dentro daqueles bosques que eran os amiais e salgueirais, que eran representativos, e son bosques que vamos a mostrar durante un ano, todos os meses, usando 4 parcelas establecidas lá permanentes, e onde vamos tirar unha serie de información. Primeiro, vamos facer inventarios florísticos só das especies herbáceas, neste caso. Depois vamos tirar variáveis ambientais, nomeadamente as variáveis que pensamos que máis poden influenciar a comunidade herbácea ao longo dun ano, que serán o que?
pois a luz que está a entrar, portanto, facemos fotografías hemisféricas para tirar o grau de abertura ou de feixo do copado, e vemos a variación do nivel de agua, do nivel freático, a través de piezómetros, e tiramos algunhas características químicas da agua e nutrientes. E depois vamos tamén, como teñamos dito que íamos usar os traits, non vamos meter traits no campo, mas vamos coller a información que existe disponível en bases de dados e en bibliografía sobre as nosas especies, e vamos a crear unha matriz paralela á matriz florística, que está constituída por un leque de características o máis amplo posible do ciclo de vida desas especies, desde os padrões de ocupación desas especies, biomasa, tipo de morfoloxía das follas, morfoloxía da planta, se ten órganos, estruturas de armazenamento de recursos, bioloxía reproductiva, etc. Pronto, entón, aquí nesta imagen vemos como primeiro resultado, primeiro resultado, temos o hidroperíodo dos 4 bosques estudados. Na liña horizontal o que vemos é o nivel do solo, e as outras 4 liñas de cores mostran o nivel de agua ao longo dos meses do ano en que foi feita a amostragem. Entón, vemos que son bastante, que o hidroperíodo muda un bocado entre os 4 bosques, son un bocado diferentes. O que é común é que, máis ou menos até o mes de maio, temos que en todos os bosques a agua está ou ao nivel do solo ou por cima do nivel do solo, e que só, nos casos de 2 bosques, só no mes de, aí non se ve moito ben, agosto, setembro, é que deixa un pouco a toalla freada. Portanto, nos dá unha ideia, un retrato robot dos 4 bosques que están a ser estudados. Depois, outra imagen que vai ser importante para entender os resultados é a variación da riqueza de especies. Entón, nos 4 bosques que aparecen aquí, o que vemos é a variación de riqueza, o número de especies en cada parcela para as 4 parcelas que foron estudadas. Vemos que na primavera-verán é onde temos o máximo número de especies, o que é un padrón esperável. No entanto, no inverno, ou seja, se calhar non se percebe, mas aquí comezamos en novembro a amostragem, acaba en novembro, e aquí temos os meses de primavera-verán, e aquí temos os meses de inverno. Para além deste padrón sazonal, temos que entre os varios bosques há bastantes diferenzas en termos de riqueza, ou seja, aquí temos un bosque que ten como máximo por parcela unhas 7 especies, en cuanto que temos aí outros que teñen até 20 e tal especies. Bien. Entón, unha análise que fixemos primeiro para saber se os bosques eran ambientalmente diferentes, foi unha análise discriminante, usando as variables ambientais, que nos mostra nesta distribuición, no que vemos distintos símbolos e diferentes cores asociados a cada amostragem en cada bosque. Vemos que os 4 bosques, do ponto de vista ambiental, son bastante diferentes, porque aparecen os símbolos agrupados de forma bastante consistente. Bien. A seguir, facemos a mesma análise que tiñamos feito no primeiro estudo, no que facemos unha análise parcial, ou seja, unha ordenación parcial, usando varios componentes, neste caso tamén introducimos o variable tempo, para saber cuánto contribúe cada componente a explicar os padrões de composición de especies e de composición de traits. Aquí, os componentes que foron usados, en primeiro, son o ambiente, ali que dice environment, é o que son as variables ambientais que foron medidas. Forest é simplemente o facto de pertencer a un determinado bosque, que vai nos dar que só pelo facto de pertencer ao mesmo bosque pode ser máis parecidos, independentemente do seu ambiente. O mesmo parcela, ou seja, a parcela, o facto de pertencer a unha determinada parcela, e depois temos o factor tempo, que é a nosa amostragem ao longo do tempo, e vemos quanto explican cada un destas 4 componentes para a composición de especies e para a composición de traits. O que tiramos destes gráficos, que son un bocado complicados,
En primeiro lugar, conseguimos explicar máis variación do que tiñamos feito na análise anterior. Entón, se estábamos a volta dos 30 e tal por cento na nosa primeira abordagem, agora que estamos a introducir a variável del tempo, temos unha explicación a volta dos 70 e tal, 60 e tal por cento. Já é bom. E vemos que o factor, que son os que parecen sombreados máis oscuro, que maior influencia teve tanto nas especies como nos traits son as diferenzas ambientais, como tiñamos visto no gráfico anterior, os bosques son ambientalmente diferentes. Ben. Mas agora vamos fazer o mesmo dentro de cada bosque. Pegamos en cada un dos 4 bosques, facemos exactamente a mesma análise, só que nesta vez, claro, con 3 componentes, porque o componente bosque desaparece, e continuamos a ter unha explicación bastante boa, que varía entre os varios bosques, mas hasta a volta dos 60-85%, que é bastante interesante. Mas aquí há unha cousa importante, e é que mudou os factores que son máis importantes a hora de explicar a estrutura da comunidade. Deixou de ser o ambiente, e agora aparece as diferenzas temporais, ou seja, o factor tempo, que antes non aparecía, estaba aí escondida, digamos. Como se interpreta isto? Pois pode ser máis fácil de interpretar con este resultado. O que fixemos aquí? E en resposta tamén a pregunta número 4, que era ver se había un padrón non aleatorio na forma como as especies se organizan para facer as comunidades. Entón, que fixemos? Pegamos e calculamos unha coisa que é a distancia media de traits, de similaridade media dos traits en cada bosque, considerando as parcelas dese bosque en cada momento. Entón, calculamos dúas coisas. Calculamos a similaridade de traits observada, que é en función das especies que estaban lá, e unha hipótese nula, que é nos gerarmos, a través de combinacións aleatorias de especies, usando o mesmo número de especies que tiñamos na parcela, mas geramos un padrón aleatorio. E vemos cuán diferente é o padrón observado do aleatorio. Ollando así, o mellor, non se ve así nada moito claro, mas se pintamos un pouco, vemos que no geral, embora que é un bosque que non segue ese padrón, temos o seguinte: no inverno, a distancia, a disimilaridade entre traits que temos en cada bosque é máis elevada, é maior do que o esperado de forma aleatoria. E no verán temos o padrón ao contrario. Isto é un pouco extraño, non? En principio, porque se tiñamos visto que tiñamos máis especies, máis riqueza de especies no verán, entón tamén deberíamos ter máis traits, mas se temos máis traits, os traits podían ser máis diferentes. No entanto, o padrón é o contrario, exactamente. Entón, vou mostrar aquí quen son os traits e depois por que acontece iso. Primeiro, mostro aquí os traits que foron máis frecuentes en cada momento do ano. Entón, para outra vez, novembro a novembro, e temos os traits que son máis frecuentes no inverno, inicio da primavera, que son especies tolerantes ao estrés, especies con gran biomasa, especies perennes, hidrófitos, especies que formadoras de tufos. Bien. E depois temos as especies que son máis frecuentes, o tipo de traits que son máis frecuentes na época estival, que é especies anuais, terófitas, especies ruderais, con estrategia reproductiva sexual, sobre todo por contra a reproducción vegetativa. E entón, como interpretamos isto? Pois se facemos aquí unha imagen idealizada de dois bosques que estamos a estudar, que son diferentes, teñen diferentes especies e unha certa heterogeneidade interna dentro de cada bosque, que está representada en diferentes cores. O que acontece no inverno? Que nos vimos? Hai poucas especies, só que as especies son bastante diferentes entre sí. Cando nos calculamos a disimilaridade entre traits, pois nos dan valores elevados. O que acontece no verán, ou primavera? Temos que há moita máis riqueza, mas os traits son máis semellantes. Por que? Pois, en principio, o que acontece nesta época é que deixe de forma generalizada a toalla freática na maior parte dos bosques, se xeran condicións favoráveis para un grande número de especies que antes non conseguían entrar lá porque estaba moito alagado,
E entran moitas especies, mas son todas moito parecidas, conseguen fazer o seu ciclo de vida en pouco tempo, cumplir, ou seja, botar sementes até o próximo ano, e xa está. Temos unha janela temporal pequena onde moitas especies conseguen instalarse. Entón, voltando ás questões que tínhamos posto, en primeiro lugar, o tempo é importante para explicar a distribuición de especies e de traits? Sí, embora iso só vimos cando desximos a unha escala inferior, pegamos os bosques e fixemos unha análise por bosque, porque primeiro non o tiñamos apreciado iso. Resposta á segunda pregunta. Identificamos algún padrón no aleatorio? Identificamos un padrón sazonal, ou seja, realmente todos os bosques, embora teñen especies diferentes, embora as características ambientais entre eles son diferentes a ese nivel, mas é un padrón bastante común, que é un padrón sazonal. Tanto é a forma como as especies se organizan para formar esas comunidades. Pronto, entón, agora pasamos á última pregunta que tiñamos posto logo no inicio da presentación, que é o que as especies están lá a facer. E entramos xa na parte do funcionamento. Entón, pomos dúas questões. Já vimos, primeiro vimos que há dois tipos de bosques máis frecuentes, máis representativos, que son os amiais e salgueirais. Por outro lado, vimos que há unha serie de factores que determinan que esas especies ocupen as comunidades, entre os quais as condicións hidrolóxicas son bastante importantes. Já vimos que son sistemas que varían ao longo do tempo, mas que há un período do tempo no que há un alagamento moito grande. Entón, vamos ver como é que esas variáveis afectan e se afectan de forma diferenciada a performance ou a aptidade desas especies dominantes, que son as especies que en principio teñen máis suceso para ocupar ese ecosistema. Vamos ver como están a afectar eses factores. E unha vez que esas especies son as máis adaptadas para ese tipo de ecosistema, no entanto sabemos que é unha situación de extrema, porque temos moitísimo alagamento, elas están a aproveitarse desa situación vantajosa para elas, ou pelo contrario poden resultar a sufrir estrés, a pesar de ser especies hidrófitas ou hidrófilas. Entón, para isto, voltamos á rede de Australia e seleccionamos 21 bosques dominados por amieiro e salisa trocineria. Establecemos 49 parcelas circulares, desta vez son parcelas florestais, ou seja, vamos tirar non un inventario florístico, mas, ou seja, vamos tamén identificar as especies, mas vamos tirar a información das árbores. Vamos medir diámetros, alturas, número de troncos por árbore, troncos vivos e mortos, vamos tirar derrumadas para ver o crecimento, e vamos tirar algunhas variáveis que, tendo en conta os estudos previos, xa sabemos que son importantes, que é as condicións de alagamento e as condicións gráficas asociadas, que poderán estar influenciadas por ese alagamento. Primeiro, para poder ver os resultados, de forma máis simple, o que fixemos? Agrupamos en 3 clases, en función do alagamento estival. Estas mostraxes que acima de dizer son todas feitas no verán. Entón, o que temos? Temos como 3 grupos. Temos sitios que están moito saturados realmente, nos quais, dentro da parcela de 15 metros de diámetro, o alagamento superficial é superior a 60% ou total, ou seja, no verán están completamente saturadas. Pois temos un grupo intermedio, que son locais onde ese alagamento superficial varía entre 0 a 60%, e pois temos outros que digamos máis secos, os chamamos non saturados, nos quais non há saturación superficial e a toalla freática está por debaixo dos 50 centímetros de profundidade. O primeiro resultado, depois de mostrar eses a volta de unos 3.000 troncos, primeiro vemos os padrões de crecimento. O que fixemos aquí foi curvas de crecimento da idade cambial. O que é a idade cambial? É a idade desde o ano 1 de vida
non se corresponde con anos cronolóxicos, se corresponde coa idade de anos de vida da propia árbore. Entón aquí vemos para as dúas especies, construímos curvas nas quais no y vemos a largura do anel, e temos os valores medios para as tres clases, os valores de crecimento para as tres clases de saturación. Vemos o que? Para as dúas especies há un padrón común, e é que o crecimento radial é inferior nas clases de saturación máis elevadas, ou seja, nos sitios que realmente moito alagados crecen menos, polo menos nos primeiros anos. Por tanto, isto faz-nos pensar que, ao final, se non están tan adaptadas, ao final crecen un pouco menos. Mas ficamos con iso aí. Depois facemos outra coisa, pegamos en as características ambientais que medimos, facemos unha PCA, e tiramos os eixos da PCA, que nos resumen, o primeiro nos indica, sobre todo, as características hidrológicas, o eixo 2 os nutrientes e o eixo 3 a textura. E vamos fazer modelos para varias variáveis e ver como esas condicións ambientais afectan a estas variáveis. Concretamente, a densidade de árbores por hectárea, o número de troncos por árbore, a percentaxe de área basal morta por árbore, estimar tamén a mortalidade, e outro índice de crecimento diferente, neste caso o crecimento dos últimos anos, dos últimos 5 anos, unha taxa de crecimento recente, ou seja, que se corresponde coas condicións ambientais actuais. Cando olhamos para os varios modelos, o que obtivemos? Os modelos de mortalidade non nos deron ningún resultado interesante, ou seja, parece ser que as variables que estamos a considerar non afectan moito a mortalidade, haberá outros factores que son os que están a determinar as taxas de mortalidade, mas para a densidade, para troncos, o número de troncos por árbore e para o crecimento sí temos respostas. Por tanto, o primeiro que vemos é, en termos a nivel do amieiro, o grau de saturación está relacionado negativamente coa densidade, ou seja, se temos solos moito alagados, teremos menos árboles, menos amieiros. E, polo contrario, están asociados positivamente a texturas máis groseiras, ou seja, os amieiros gostan máis de solos que non sexan demasiado pesados, que estejan con un pouco máis de oxigénio. En termos do número de troncos por árbore, temos unha resposta que é consistente para as dúas especies, há un maior número de troncos por árbore, en geral, en sitios en condicións de moito alagamento. E cando vamos ver o crecimento, temos unha resposta que é consistente coas curvas de crecimento que mostramos antes, porque tamén a maior alagamento, o crecimento radial se reduce para as dúas especies. E no caso do salgueiro tamén é afectado por falta de nutrientes, ou seja, aparentemente non para o amieiro non mostra limitación por causa de nutrientes, mas os salgueiros sí. Como interpretamos isto? Por tanto, estábamos a pensar que as especies están moito ben adaptadas, non tanto crecen menos, con máis alagamento. O que é que se está a pasar? Mostro aquí nestes gráficos densidade árbores por hectárea para as dúas especies, área basal viva por árbore para as dúas especies nas tres clases. E vemos que é un padrón oposto nas dúas especies. O amieiro temos menos árbores por hectárea nos sitios máis alagados, pola contra, a área basal viva por árbore é superior. O que isto nos quere dizer? Temos poucos árbores, mas son árbores grandes, de moita área basal. O contrario do que ocorre co salgueiro. No salgueiro temos máis árbores, embora a relación non sexa significativa, mas son árbores que teñen menos área basal por individuo. Isto podemos perceber se olhamos para o número de troncos por árbore, ou seja, a que se debe eses padrões de densidade. No caso do amieiro, o que acontece é que temos realmente menos árbores, con máis área basal, mas por qué? Porque teñen moitos troncos. Temos aquí significativamente máis troncos nos sitios máis alagados. Cosa que non acontece no salgueiro. O salgueiro, por regra geral, é unha especie con un porte arbustivo e non é significativamente máis arbustivo. O que acontece é que é máis denso, temos unha maior densidade. Entón, voltando ás nosas questões, que xa son as últimas,
A resposta ás nosas questões, o que teñamos visto realmente, estábamos a preguntarnos factores ecológicos en relación a performance, a aptidão destas especies que se encontran nestes ecosistemas. Confirmamos que as condicións locais e biológicas son fundamentais, son un determinante moito importante para a estructura e para o crecimento, mas que exercen unha influencia diferenciada cada especie en función das súas características. Dimos que o unieiro vai sufrir máis con falta de oxigenación do solo, en tanto non precisa tanto dos nutrientes, digamos, porque é unha especie fixadora de azoto, entón un bocado independente das condicións de nutrientes. No entanto, o salgueiro, sufrindo un pouco máis por falta de nutrientes, mas vai se dar ben en condicións mesmo así moito alagadas. E a resposta a outra questão, então o alagamento afinal é un factor de estrés para estas especies que en principio estaban adaptadas. Realmente vimos que crecen menos, mas temos que ter en conta unha coisa: estas árbores, moitas delas, como vimos, teñen varios troncos, e cando tiramos o crecimento tiramos de un único tronco, tiramos do tronco principal. E o que vimos no resultado anterior é que, embora o crecimento radial dese tronco é inferior, depois temos árboles con área basal grande, ou seja, con moitos troncos. Ou seja, que pode estar a compensar a biomasa con maior número de troncos. Pode ser iso unha estrategia para persistir en condicións de estrés, porque noutros ecosistemas semellantes já se ten visto que iso permite aumentar a área de troca de gases relativamente á biomasa, as lenticelas, por exemplo, e tamén porque é unha forma deles conseguirem propagarse unha vez que non há prácticamente regeneración a través de semente, porque temos unhas condicións de alagamento elevadas. Entón permite que haxa unha manutención desa especie, manteñen o seu espazo no ecosistema, na comunidade, a través de reventación. Entón, recapitulando un bocado das tres preguntas que pusemos inicialmente e que tentamos responder usando este sistema de bosques paludosos, primeira conclusión geral, vimos que realmente há uns filtros ecológicos bastante fortes que van seleccionar só algunhas especies que son aquelas que teñen os traits adecuados para poder ter suceso. Comprobamos que incluir o factor tempo mellorou significativamente a nosa percepción da estructura da comunidade e nos ajudou a perceber os procesos da constituición de comunidades. Ou seja, cando non consideramos o tempo, ficamos con unha visión moito parcial do que se está a pasar ali. Estas especies, aparentemente, as que tiveron máis suceso, como o nieiro, o salgueiro, que estivemos a estudar, parece que teñen unha estrategia específica para poder superar esas restricións ambientais. E, finalmente, unha questão de fundo aquí que parece importante é que o facto de termos utilizado unha abordaxe integrada onde consideramos diferentes escalas e factores a diferentes escalas, permitiu-nos mellorar a variación que estábamos a explicar e, por tanto, poderá contribuir a reducir non sei como se traduce contingency para portugués, subjetividade ou non sei, mas permítenos ter unha visão máis objetiva da estrutura das comunidades. E já está. E queria agradecer a todas as persoas que participan e que ajudaron nestes traballos, que son moitas, en distintas fases, desde traballo de campo, forneceron dados para facer os cálculos de diversidade, apoio logístico, a identificación de plantas, sugestões varias, e os colegas todos, que desde que estou aquí sempre me ten tratado toda a xente moito ben, e tamén todas as institucións que financiaron isto, e obrigado a vocês por Obrigado, Patrícia, pela fantástica apresentação, com muitos dados.